Santiago volve ser referencia na arquitectura de todo o mundo. O último premio internacional pon o foco en dous elementos claves na estación intermodal da capital de Galicia. Seguro que nin repararon neles, pero, Alejandro, aí están. Sí, todo un referente, xa que a empresa encargada do deseño dos ascensores desta estación intermodal de Santiago de Compostela ven de recibir un premio outorgado pola revista Elevator World. O proxecto laureado componse de 6 ascensores, 3 deles panorámicos, como este que poden ver agora mesmo, que conectan o vestíbulo principal coas plataformas. O xurado destacou deles a súa accesibilidade, confort e seguridade nunha instalación pola que pasan cada día milleiros de persoas. Tamén foron premiados pola súa boa integración arquitectónica. Son algo máis que simples ascensores e escaleiras. Ao final están moi ben conectados, entonces eu penso que é moito mellor que antes. Trátase dun conxunto de elementos de mobilidade que se converteron nunha peza clave da estación intermodal. Me parece una gran mejora porque llevo ya mucho tiempo usando la estación y bueno, esta última remodelación que han hecho pues queda mucho mejor a nivel estético, funcional. Están diseñados para conectar plataformas á entrada principal e as áreas de servizo, totalmente integrados na arquitectura como un elemento máis. Creo, ¿no?, que han llevado un premio por el diseño. Me parece fantástico que en Galicia pues se lleve un premio a nivel mundial. A empresa incorporou ademais a tecnoloxía máis avanzada para garantir un control intelixente e os elementos de seguridade e de eficiencia enerxética como referencia. Pois entendo que iso dá moita visibilidade. Este premio internacional ven consolidar a Intermodal de Santiago como un referente na modernización do transporte en España, un espazo público integrado na cidade.